As obras nesta rúa de Cambados serán moi agardadas polos veciños da zona. Agora que xa se executaron, moitos din estar descontentos co resultado. O PP sumase ás críticas denunciando unha mala actuación con moitos erros de deseño. Isto é unha chapuza, unha obra moi chapucena, e despois de máis de 4 anos esperando a que fixeran unha obra aquí en Cambados, vemos que a primeira obra que fan é unha auténtica chapuza. O PP di que a actuación empeora a seguridade viaria na zona. Tamén lamentan que o proxecto só tivese en conta este lado da vía, pero que se esquecese destoutro en moi mal estado. Tampouco entenden o motivo polo que a renovación das virarrúas por detrás da igrexa remata na metade do templo. Nos sorprende que non se actúe na parede de enfrente, na acera de enfrente, e se actúe na parte posterior, pero que na parte posterior, ademais, está moi mal rematada a obra. Son dúas aceras que rematan xusto na mitad da acera. O lóxico sería facer unha acera completa, a que está pegada á iglesia de Santa Mariña, e deixará para outra actuación, en todo caso, a acera de enfrente. Un dos aspectos que máis preocupa aos populares é o resultado final nesta intersección. O primeiro dos erros, a creación de novas barreiras arquitectónicas neste paso de peóns. Denuncian tamén que as novas virarrúas comen o espazo dos coches e camións, tal e como demostran estas marcas. A bocacalle está moi mal diseñada, por lo que entendemos, porque nos protestan moitos camións repartidores que teñen que entrar por esta calle. Como podedes ver, xa está rota a acera, xa empeza a romper, porque as rodas pegan en esa bocacalle tan estreita. A ampliación deste espazo é para Aragunde unha cacicada da alcaldesa para favorecer a amigos dela. Sabe todo o mundo que, bueno, pues son amigos da alcaldesa, e por eso lle prepara aí unha terraza para seus amigos para ese local. Eu creo que é moi descarado, creo que esta alcaldesa cada 6 meses nos fai unha cacicada nova. Esta é a última que se lle ocurreu facer. Os populares agardan que o goberno local tome nota de todas as deficiencias e as corrixa pola seguridade dos veciños.